Así esta sesión extraordinaria. Empezamos coa orden do día. O primeiro punto é a proposta da alcaldía relativa ao proxecto de saneamento e depuración no río Valero. Proposta dictaminada favorablemente pola Comisión Informativa por unanimidade. Os puntos son: primeiro, prestar a conformidade co obxecto de obra de saneamento e depuración en O Valeo, clave EH 311.100, cun orzamento de 341.043,96 euros. Segundo, comprometerse o Concello de Ortigueira de recibir as obras e, como titular, asumir a súa posta en servicio, explotación, mantemento e conservación. E terceiro, comprometerse o Concello de Ortigueira a poñer a disposición de Augas de Galicia, antes do inicio das obras, dos terreos necesarios, libres de cargas e gravames e co réxime urbanístico adecuado, ou, de ser o caso, da tramitación do correspondente trámite expropiatorio. Carlos. Sí. Nada, en principio vamos votar a favor. Unha obra importante para o Concello, e nada, os técnicos competentes pois que revisen que se faiga todo do mellor xeito posible. Rafa? No, nada máis. Pasamos entonces á votación. Votos a favor? Unanimidade. Siguiente punto, proposta da alcaldía relativa á determinación dos días festivos locais do ano 2017. Proposta dictaminada favorablemente por 3 votos a favor e dúas abstencións. A proposta que se leva ao pleno é o 28 de febreiro, martes de Entroido, e 13 de xuño, día de San Antón. Ben, Carlos? A favor. A favor. Votar a favor. Rafa? A favor. Votación. Votos a favor? Unanimidade. Siguiente punto, proposta de recoñecemento de dedicación parcial á alcaldía. Proposta dictaminada favorablemente, 3 votos a favor e dúas abstencións, pola Comisión Informativa de Asuntos Xerais. A proposta é a seguinte: establecer a alcaldía en réxime de dedicación parcial equivalente ao 75% da xornada laboral, a partir do día seguinte á adopción do correspondente acordo plenario, unha retribución mensual de 2.410 euros por un total de 14 pagas ao ano, 12 correspondentes ás diferentes mensualidades do ano e as dúas restantes correspondentes ás mensualidades de xuño e decembro, asumindo a Corporación Municipal o pagamento das cotas empresariais que correspondan. Ben, Carlos? Sí, bueno, eu vou agardar a escoitar tamén a opinión do resto da oposición. Quería comentar a ver que se me explica de por que se fai dese xeito, unha reducción de xornada ao 75% no lugar de simplemente pois manter a xornada naquel 100% e reducir a retribución. De todas maneiras, tamén entendo, por propia experiencia, que en cargos directivos é imposible calcular cal é o 100%. É dicir, se establecemos que o traballo dun alcalde vai vir determinado en horas, pois eu penso que aínda que poña 75%, pois ao final un alcalde ten que estar dispoñible moito máis desas 8 horas que sería unha xornada laboral. Bueno, isto da reducción de salario é algo que o BNG reclamou desde o primeiro momento, agardando a ver o que din os compañeiros do Partido Popular. A miña idea en principio é ter un xesto de confianza hacia vostede, porque tamén teño medo, vouno dicir claramente, eu gústame falar claro, que buscando a perfección neste concello, que o meu traballo poida ser entendido, de feito xa foi entendido en algún momento, como aquela famosa pinza que decían que Anguita facía con Aznar a Felipe González. E ao mellor buscando a perfección no funcionamento deste goberno, pois en lugar de acadar un goberno do BNG, pois ao mellor o que acado é unha volta ao goberno do Partido Popular. Moitas gracias, Carlos. Rafa? Sí. Buenos días, señor Legarreta, antes de nada, por referencia. Nuestra labor es hacer oposición. Correcto. Y si efectivamente el equipo de gobierno hace algo mal, que en este caso hace mucho mal, decirlo, y después pues cada uno cuando llegue el periodo electoral pues ya buscaremos nuestro granero de votos. Desde luego, un pacto yo no lo recuerdo, BNG, PP, es difícil pacto, de recortar, de recordar. Olvídese usted do pacto, pero en Galicia. No, pero no, a mellor se lo digo a usted, yo no es que me olvide, es que a mí nunca se me pasó por la cabeza. Se lo digo a usted, que insiste en eso estos días en las redes sociales, de que usted le está haciendo la labor al PP. No, mire, el PP hace su labor, hizo su labor de gobierno durante muchos años, ahora hace y va a hacer ahora con mucha más consistencia a partir del mes que viene una labor de oposición, y de épocas electorales, señor Legarreta, locales aún quedan muy lejos. También le digo que no sea usted, digamos, en este sentido, digamos, un poquito, como diría yo, sin que infantil, en el sentido de que no cree usted que el señor alcalde se baja el sueldo porque usted haya hecho un comentario en Facebook. Eso sería, pues, hombre, pues un poco, ya como le decía yo, infantil. Mire, es que además el señor alcalde no se baja el sueldo. El señor alcalde reduce la jornada laboral, que no es lo mismo. El señor alcalde tampoco nos explica los verdaderos motivos de por qué toma esta medida. Porque si realmente fuera para ahorrar, señor alcalde, anda que no hay medidas que tomar antes que el alcalde no se dedique un 100% a este ayuntamiento, que como usted dijo el primer día, buena falta le hace, ¿verdad? Ahora que ya no le hace falta dedicarle el 100%, ahora con el 75% llega. Mire, la primera medida que podía tomar, que se la dijimos desde el inicio, es que tienen ahí un asesor, antiguo socio de otro alcalde socialista, que nadie aún sabe qué hace a día de hoy. No hemos visto ninguna sola intervención de dicho asesor que merezca el reconocimiento de los orteganos. Ni una. Ahí está, sentado, por las mañanas, sus horas, se va y cobra a final de mes. No hemos visto en año y medio, casi que vamos de este gobierno, de qué ha valido ese asesor. Que, sinceramente, lo que piensa la gente es que ni siquiera la asesora. Y casi mejor que no la asesore. Si quiere tomar más medidas de ahorro, pues mire, tiene 4 concejales ahí sentados también con dedicaciones. Pues ponga 2, a 100%, que fue lo que le propusimos en su día, porque sí que le hace falta a Ortigueira un concejal de obras que se dedique al 100% a revisar todo, porque no hace falta más que dar un paseo por las calles, principalmente por todo el ayuntamiento, pero principalmente en estos días veraniegos por Ortigueira, por Espasante, para ver cómo están las aceras, señor alcalde. Eso sí que hace falta, un alcalde al 100% y un concejal de obras al 100%. Y si usted quiere la concejala de Hacienda a media jornada, pues sí, probablemente también haga falta. Pero el resto sí que es un dispendio absoluto. Y una cuestión más, señor alcalde, que quiero ver si nos la resuelve usted. Como yo tengo dudas de que los motivos que pone en su exposición sean, bueno, no tengo duda ninguna, de que no ese es el motivo, yo creo que usted, como otros diputados provinciales, los servicios de intervención de este ayuntamiento han recibido una comunicación de la Diputación donde dice que con o fin de poder cumprir os límites establecidos no artículo 75 bis da Lei 7/1985 reguladora das bases del réximen local e nos artigos 28, 32 e 33 do Real Decreto 462/2002 do 24 de maio sobre indemnizacións por razón de servicio acordado polo pleno desta corporación con data, se informa das cantidades abonadas por usted. Usted sabe, seguro que lo sabe, a ver si nos lo explica ahora, que el criterio del interventor de la Diputación es que un alcalde como usted puede recibir como mucho 45.000 euros por todos los conceptos. No solo por el sueldo del concello, sino por el sueldo, sino por lo que cobra también de la Diputación. Entonces, usted, explíquenoslo, si no, lo que hace es adecuarse a la ley, porque si no, al final del año, usted iba a cobrar más de esos 45.000 euros que el artículo, la ley que les decía antes, le reconoce. Y si usted cobra los 45.000 del concello más lo que cobra de la Diputación, al final del año, evidentemente, pues tendría que devolver una parte de ese dinero. Ese es el criterio que mantiene el interventor de la Diputación. Yo no sé si es correcto o no lo es, pero es el que mantiene el interventor. Entonces, explíquenos si su reducción de jornada, que no bajada de sueldo, no es debido a este criterio de la Diputación y por eso usted no puede percibir estas cantidades. De todas formas, ya le adelanto a usted y al señor Legarreta, que tiene dudas de que nuestro voto va a ser en contra. Por lo dicho, porque usted tiene que dedicarse al 100%, que también le digo que si lo que lleva hecho durante este año largo es nada, el 75% de nada es nada. Terminó. Bueno, bien. Simplemente vou explicar las razones deste caso. Non tiene nada que ver, por supuesto, con lo que dice el señor Girón. Agradezco la confianza del grupo de Carlos, del grupo de Aínda non votei. Bueno. No, pero agradezco, bueno, as palabras de xesto de confianza, por suposto que sí. E para mí, este é un tema personal, non ten nada que ver, é simplemente unha mostra de responsabilidade ante o Concello e unha forma que eu teño de colaborar cas arcas municipais deste ayuntamiento. Eu vexo a situación que hai neste concello, que é moito peor que o que eu pensaba que iba a haber, a situación que temos. Vexo a xente que vén a este concello con moitas necesidades e que nosotros non podemos atender, de moito tipo, necesidades de servicios sociales e outras que eu lles teño que dicir que non se pode pola situación desastrosa económica que deixaron vostedes, que está á vista, e está en prensa, e está en intervención, e calquer persona pode consultar. Despois, a modo personal, pola miña parte, eu co meu salario podo facer o que considere oportuno. Se eu quero aportar 14.000 euros ou casi 15.000 ás arcas municipales, vouno facer. E vouno facer porque considero un criterio de responsabilidade. Nada máis, non é outro tema. En canto á reducción, o cálculo do 75%, vostede sabe como a min, o que pasa que aquí, nun pleno diante de unhas personas, en un pleno diante dunha cámara, podo dicir o que sea. É un cálculo. Simplemente é o 75% da xornada. Ese cálculo pois dame unha reducción de costes de 14.000 euros, nada máis non é outra cousa. Eu sei moi ben o tempo que lle dedicou o ayuntamento e vostede como alcalde, que botou uns poucos anos, pois tamén debía saber o tempo que se lle dedica ao ayuntamento. Non se lle dedica nin o 100 nin o 75. Dedicámoslle as horas todas do día, as que faiga falta, da semana e máis do fin de semana. A min de noite chámame que hai un incendio. Cando hai fin de semana hai que ir a algún sitio, eu vou. Non pode dicir vostede que eu non teño presencia neste ayuntamento, porque teño moitísima máis presencia que vostede. De feito, vou dicir que levo un ano e pico neste ayuntamento, un ano e uns meses, e eu non vin que collera ningún mes de vacacións como collía vostede. Ningunha semana de descanso, ningunha semana de descanso, non collía nada. Eu collín o que necesitei. Delegacións de alcaldía, na miña primeira teniente de alcalde, creo que debe haber por unhos días e ao mellor hai, pois non sei si tres. Quero dicir que non me explique se eu lle dedico tempo a este ayuntamento e ás súas parroquias, porque en todas as parroquias me ven continuamente. Eu estou dedicado e seguirei dedicado a este ayuntamento todo o que faiga falta. Que pasa? Que se eu poido aportar algo, pois vouno facer, porque eu teño dúas mans para traballar. E usted non sei se sabe o que eu non, pero eu sí. E eu dígolle que cunha dedicación parcial, eu visto neste ano, eu poido atender o meu traballo no ayuntamento, mas poido atender a miña profesión de ingeniero perfectamente se a quero facer. Non teño ningún problema. Poido redactar un proxecto, poido facer unha peritación, poido facer unha tasación, poido dedicarme a outras cousas sin alterar o meu traballo no concello. Ingreso o mismo que ingresaba ou máis, se quero, e aparte aforro aos meus veciños 14.000 euros que nos veñen moi ben as arcas. Non sei se é a última medida que teño que tomar, ao mellor teño que tomar algunha medida máis, porque a situación que temos é a que hai. E poido mellorala. Se mellora a situación e a situación cambia, pois tamén poido cambiar esta situación. De momento, creo que son dos primeiros que ten que arrimar o ombro. Eu a vostede nunca lle vin facer unha medida deste tipo, non perder un euro. Xa non digo perder 14.000 euros ao ano, nunca lle vin facer. Ni o vai facer nunca, porque non é o seu talante. O meu talante é máis humilde. E eu adáptome a eso. En canto á Diputación, por favor, pídolle respeto, señora concejala. Sí. Eu gárdolle respeto, usted teña educación e, por favor, garde respeto. Con respecto á Diputación, Na Diputación, non, xa llo expliquei máis veces, vostedes saben moi ben, na Diputación hai tres, catro grupos políticos, entre eles está o Partido Popular, o seu partido, está o Partido Socialista, está a Marea Atlántica, está Compostela Aberta, está a Alternativa dos Veciños, e todos, a maioría, son alcaldes, con distintas retribucións salariales. Nós, cando vamos á Diputación, traballamos, facemos as nosas comisións informativas, facemos os nosos plenos, facemos as nosas visitas, e eu o que recibo da Diputación é unha indemnización por asistencia a plenos, que hai un ao mes, e recibo unha indemnización por asistencia a comisións informativas, igual que os seus compañeiros do Partido Popular que tamén son alcaldes. O mismo, porque non teño por que recibir menos que eles. E a vostedes, se en algún momento o chamaran para a Diputación, que non se deu o caso e non sei se se dará, pois tamén iba a recibir o mismo que recibimos nosotros. Exactamente igual, porque todos os componentes da Diputación, no noso traballo, na nosa responsabilidade, na nosa votación, recibimos indemnizacións por asistencias a plenos. Non recibimos ningún tipo de salarios, é variable. Depende das comisións que vayas e depende das mesas de contratación que estés, si estás, que eu non estou, e depende tamén se asistes ao pleno ou non asistes ao pleno. Se non asistes, non cobras. Pero non hai outra forma, non ten nada que ver unha cousa coa outra. De todas formas, eu diríalle que deberá de estar contento de que o alcalde de Ortigueira formara parte da Diputación da Coruña. Creo que deberá de estar orgulloso. Eu, no seu caso, se vostede é o alcalde e a maiores é diputado desta provincia, pois eu estaría contento. Porque eu creo, eu máis todos os veciños, porque creemos que sempre podemos aportar pois algo máis, porque estamos diante dos papeles, diante dos proxectos, diante dos técnicos, e sempre podemos traer algo máis para o noso concello, non? E seguirei traendo todo o que poida, e seguirei aforrando en todo o que poida. E se me teño que rebaixar máis o salario, rebaixo máis o salario. E se na miña vida personal teño unha situación económica tal que me permita cubrir este cargo, que non é un traballo, que é o que non se entende ben, non? Isto pa min non é un traballo, a diferencia de vostede, señor Girón. Para min é un cargo temporal. E eu, se puidera na miña vida profesional, como lle digo, ter ingresos suficientes pa miña vida, que é unha vida sencilla e humilde, non tiña por que depender dos cartos dos meus veciños. Eso é o que lle podo dicir. Vostedes eso non o entenderon moi ben nunca. Nin vostede, nin ningún dos concelleiros, non? Pero bueno, somos distintos, por eso estamos aquí, non? Con respecto ao asesor, eu teño un asesor, vostede tiña, non sei se tiña tres ou catro personas de confianza. Cinco ou seis. O que vou a cobrar eu agora, 33.000 euros, cobraba, pois creo que o seu periodista ou moitos dos traballadores deste concello. Por non dicir, pois a súa secretaria e algúns máis. Vostede mire cal eran os seus gastos de goberno e mire cal son os nosos. Cuanto Que a mí non me dá ningunha alegría. Cuanto Se nosotros o que queremos é axustar os gastos ao máximo, porque os cartos non son nosos, son dos nosos veciños, e ten que entender ben. O asesor deste concello que fai? Estar pendiente de todos os proxectos, como é o caso que levamos agora, acabamos de pasar, que é o tema de proxecto de saneamento do río Valeo, pendiente en todo momento de facer as rectificacións do proxecto que houbo que facer, estar en relación, en contacto cos técnicos e con Aguas de Galicia para que se resolva todo adecuadamente. Está facendo outras propostas de goberno, moi normal. Os traballadores deste concello pois non entenden todos de proxectos, pero este señor sí que ten unha experiencia grande en proxectos. E é o que está facendo, mirando eso, mirando subvencións e atendendo a que se xustifiquen todas as subvencións, que non se perdan, pedir os precios, pedir as licitacións. Ese é o traballo dun asesor do concello, entre outras cousas que eu lle pregunto e el me resolve, que para eso está e para eso o ten. Eu nunca lle dixen a vostede si para que lle valía pois nin a súa secretaria, nin o de prensa, nin a asesor técnico Víctor, asesor de obras e urbanismo, nin a amadora externa, arquitecta externa. Eu sempre supuxen que algunha función tendrían, porque senón para que lles pagábamos? As facturas témolas aí, é o que lle quero dicir. E máis, con eso eu non lle quero dicir nada. Eu simplemente orgulloso de tomar esta decisión porque para min é unha forma de colaborar co meu pueblo. Eu vou seguir traballando igual que estaba traballando agora, todas as horas que me pidan os meus veciños e na hora que me pidan os meus veciños, e non hai outra cousa, non hai outra razón. O seu voto en contra. A que haxa unha zorra que o alcalde cobre menos, dígame que sentido ten, que non entendo. No, explico. Non entendo que sentido ten, porque pódelle dar mil voltas. Pode ser unha medida que pa vostede na oposición non lle guste demasiado, porque os veciños o van a ver máis ben como ben e non como mal. Vostede hasta este momento encargouse de decir de mil formas, que eu cobraba 45.000 euros. Eu cobraba 45.000 euros e asumía todos os meus gastos, absolutamente, en ano e pico de goberno. Vostede cobraba casi 40 e pasaba todos os gastos aparte. Todos os gastos aparte. Bueno, pois non ten problema. Xa ten unha situación distinta. Tamén me puxo problema por utilizar un día ou 2 días un vehículo todoterreno, porque o meu non o puiden utilizar neses días. Xa non ten un problema. Cando necesito un todoterreno e un vehículo municipal, collo un todoterreno. Cando necesite ir a Madrid, vou a Madrid. E os gastos vainos ter aí claros e transparentes. Non ten ningún problema. Os vai ter aí clariños, vale? Xa está, podes consultar, podes mirar e pode facer. Vai haber comidas e dietas normales, non as súas, eh? Bastante normales, como na miña casa, vale? Con eso non lles quero dicir nada máis. Podería por alusións? Sí. Bueno, o señor Girón, o meu amigo, como el di, que é verdad que nos coñecemos de toda a vida, voulle responder con aquel refrán que dicía: "Díxolle o pote á sartén". Por último, descoñezo o criterio do interventor municipal da Diputación e aínda que isto non é exactamente o que reclama o BNG, que consta nas actas dos plenos, pois eu vou ter ese xesto de confianza porque sei que os veciños, política, manipulacións políticas aparte que todos facemos, pois é unha medida que lles convén. Entón, o meu voto vai ser favorable. Moitas gracias, Carlos. Señor alcalde, por alusiones también, va a haber un montón de cuestiones. En cuanto a lo del coche, usted utilícelo cuando quiera, que es propiedad del concello y es para utilizarlo por el alcalde, los concejales y quien lo necesite. Yo no le critiqué eso. Yo le critiqué que usted dijo que no lo iba a utilizar nunca y luego lo utilizó. Nada más. Utilícelo cuando sea necesario. Pero no mienta a los vecinos diciendo acciones mías. Mírelo usted ahí. En 16 años, ¿cuándo cogí yo un mes entero de vacaciones? Nunca. Mírelo, mírelo, como usted. Y además usted lo sabe. Y si no, tiene funcionarios que han estado conmigo los 16 años, pregúntele. ¿Cuándo cogí yo un mes de vacaciones? Nunca, en los 16 años. Señor alcalde, nunca. En cuanto dice que esto es un gesto y que nunca vio uno. Mire, le voy a contar, estaba usted aquí sentado, cuando el gobierno retiró la paga extra a los funcionarios, hubo un pleno en Navidades, sí, y el señor alcalde, yo en aquel momento, devolví la paga extra y se la entregué a una asociación benéfica que se llama Aspreomor. Es usted testigo de eso, ¿verdad? Sí. Pero le voy a contar más para que lo sepan los vecinos. En aquel mismo pleno, todos los concejales del Partido Popular que tendrían derecho a cobrar por asistencia al pleno renunciaron a esas indemnizaciones. ¿Y qué hicieron los concejales del Partido Socialista? Las cobrasteis todas. Es más, un concejal socialista pidió, por favor, que no lo hiciéramos público, porque no quedaba muy bien. Y yo le dije: "Va, sí". Un concejal que hoy no está aquí. Y por eso no voy a dar su nombre. Con el que tengo una excelente relación, por cierto. Pero le dije después del pleno: "Hombre, yo creo que os pasasteis tres pueblos". Todos los concejales del Partido Popular devuelven esa indemnización en solidaridad, que era un pequeño gesto con los funcionarios, y vosotros, y usted también, cobró ese pleno. Y yo devolví mi paga extra, que en aquel momento correspondía a 2.000 euros, exactamente, y se lo entregué a una asociación benéfica. Y, terminando ya, no nos ha aclarado el criterio del interventor de la Diputación. No nos lo ha aclarado. Ese es el motivo fundamental, porque usted se reduce la jornada. No que se baja el sueldo, no, se reduce la jornada. Ese es el motivo. Y si no, pida usted un informe al interventor de la Diputación y tráigalo al pleno. Sí, no hai ningún problema. Pois ya está. Bien, non hai ningún problema, se pide un informe al interventor de la Diputación a ver si ni yo ni los demás alcaldes pueden hacer eso. Yo le digo, le aseguro y le juro, No, como no, juramos si puede usted. cuando tomamos el Puede usted cargo, tener razón. y que yo no miento, le puedo decir que no hay ningún tipo de razón de ese calibre. Reduzco porque considero que lo puedo reducir y considero que puedo aportar. Y nada más, no hay otro. Le puede dar mil vueltas. Pero es un ahorro de 14.000 euros al año en los 3 años siguientes que quedan de gobierno. Y usted hizo ese ahorro presionado por la oposición en su momento, que no fue un ahorro, fue simplemente que le preguntamos: "Hombre, ¿usted se va a cobrar la paga extraordinaria?". "No, yo la paga extraordinaria voy a darle vueltas, pero la voy a entregar". Claro. Después, las indemnizaciones a los plenos, que es lo único que teníamos nosotros aquí en este ayuntamiento. Cada uno <clears throat> es dueño de su acta. Pero usted lo devolvió, eso usted, que digo. Usted hace, Y hizo los del eso, PP sí. hizo ese, por favor, escúcheme. Perdón. Hizo ese gesto que yo lo vi bien y se lo agradecí en ese momento, hacia Aspromor. Cada uno de nosotros lo hace hacia donde quiera, pero yo le voy a decir una cosa. Yo cuando hago un donativo, cuando hago cualquier tipo de aportación, no lo cuento, ¿eh? Yo lo hago y no lo digo, porque mi voluntad es hacerla. Usted quiere hacerlo y quiso venderlo en su momento. Pues No lo vende muy vendí. bien, pero continúa haciéndolo. No lo vendí. Continúa haciendo, continúa ayudando a Aspromor Y ya continúo. Soy y socio. continúa ayudando a quien sea. Soy Usted socio. con su dinero y los demás también con el nuestro, pues hacemos lo que queremos. Pero no lo venda, hágalo, métalo en un sobre, llévelo allí y no diga nada. O llévelo a servicios sociales. Usted O llévelo también lo está vendiendo aquí ahora, No, esta reducción de jornada. No, yo lo estoy Usted lo está explicando. vendiendo. Estoy explicando por qué hago esto y en beneficio de quién. Que no, señor Nada más. alcalde, que hay más medidas que tomar antes que esa. Que el alcalde de la Ortigueira tiene que estar al 100%. Está al 100%. No está. Al Está al 200. 75, lo pone aquí el papel. Está al 200%. Va a estar cuando esto esté. No se preocupe. No, Usted, no. por eso, si se preocupan los vecinos. Claro, pues no Se preocupan los vecinos, que notan la ausencia del alcalde cuando vienen aquí a resolver problemas, señor alcalde. Estará en la Y lo van a notar más. Estará buscando trabajo, estará buscando empresas que usted no lo hizo nunca. Sí. Ah, ¿cómo que no? Para terminar. ¿Cómo que no? Simplemente, pasamos a la votación. Votos a favor. Votos a favor. Votos en contra. 5. Ben, muchas gracias a todos. Se levanta la sesión.